Eu sei que é duro, pero ímonos ter que despedir dos nosos amigos por un tempiño. Que nos mudamos, pero para onde? Para un soldado, se a patria te necesita noutro sitio, alá tes que ir. Tómao como a unha aventura, igual cas dos teus libros. Nenos, mirade, o noso novo fogar. Pero ti que faz aí? Explorar! Pola parte de atrás, non. Ola, que anos tes? 8. Como a min. Por que nada máis que andades de pixama? Os soldados quitaron-nos a nosa roupa toda. Padre é soldado, pero non deses que lle levan a roupa a xente porque sí. Esa dai pra ali. Esta. Non aquela. Esta outra. Non. É un campo de traballo. Están aí porque son un inimigo. Un inimigo? O único que necesitas saber do meu traballo é que é importante para a nosa patria. O traballo que está a facer aquí teu pai é historia. Historia viva. Vai todo ben? Non aparece meu pai. Son un soldado. Os soldados loitan na guerra. Iso non é unha guerra! Unha parte vital dela! Supónse que non debemos ser amigos. Temos que ser inimigos. Padre é boa persoa, verdad? Pois claro que sí.